Aquí caras coñecidas, algunha xente xa estaba en ambiente cando chegamos, facendo o que hai que facer cando se inaugura unha bodega, que é probar o viño, e como decía a alcaldesa, este é un día de celebración e de agradecemento. Eu le quero dar as gracias a Carlos, a Esperanza, a toda a familia Matarromera, empresa familiar. Aquí le damos mucha importancia a las empresas familiares, que son la base, son las que duran, las que entienden los lugares donde deciden emprender, las que no pierden la esencia y las que tienen éxito. Por lo tanto, estamos encantados. Yo estoy encantado personalmente, efectivamente. ¿Cómo pasa el tiempo ya? Va a hacer 2 años, no me equivoco, cuando inauguramos en pleno corazón do Ribeiro, Casal de Vide, y ahora toca inaugurar esta bodega, Viña Caeira, efectivamente, palabra fermosísima en galego, que como as palabras fermosas en galego non teñen traducción, nin deben tela. Hai que aprenderse como se pronuncian e o que significan, sobre todo cando lle van a dar nome, cando se están dando nome a un viño de moitísima calidade con todo o que eso significa. Decía que é tempo de agradecemento. Hai que agradecer moitísimo a esta empresa esta aposta por Galicia. Y además apostan, como toda empresa que están para ganar cartos, apostan porque ven que lles convén e que é o que teñen que facer. E se o seu negocio é a calidade, ahora que estamos empeñados en dar un salto adiante en todo o que significa Galicia calidade, necesitamos mostras fehacientes de que eso é verdade. E todo o que ten que ver co viño que hai en Galicia, todo o que ten que ver con ese viño que atrae a empresas tan importantes como Matarromera para apostar, para diversificar, para non perder o prestixio enorme que xa teñen, sino para engrandecelo, todo eso encaixa perfectamente co que queremos facer. E neste momento, que, como decía a alcaldesa de Salvaterra, hai que darlle un novo pulo no rural. Hai uns cantos povos que están medrando en Galicia, e se o están facendo porque foron capaces de, sin perder o que sempre foron, saber modernizarse e diversificarse. E Salvaterra é un perfecto exemplo donde pode convivir perfectamente a industria potente que ten nos polígonos con moita xente nova que se está achegando a vivir aquí con todas as tradicións que ten. Temos a espalda, efectivamente, as pesqueiras, e unha das cousas que mellor soubo facer sempre que é bo viño. Por lo tanto, esta é unha aposta segura, Carlos. Eu te agradezo moitísimo. Teño que decirte que en Galicia hai 5 denominacións de orixe. Llevas 2. Tenemos ningún inconveniente en que pouco a pouco llegues a las 5, porque, y lo digo delante del máximo responsable del Consejo Regulador, que sabe que habiendo para uno hay para todos. Pero pouco a pouco, como decía Carlos, hai que ir facendo as cousas ben nesta aposta na que estamos agora, de mesturar todo o bo que temos e multiplicar os seus efectos nesta Galicia que se abre tantísimo. Os que veñen de fora a vernos, máis de 8 millóns de turistas o ano pasado, e este ano imos superalo, e toda esa xente ven a nos por moitas cousas, pero tamén sabe que aquí hai viños excelentes e queren vir a probalos, e polo tanto esta inauguración chega nun momento oportuno. E por suposto hacia fora batimos récords de exportación, somos unha terra exportadora nun momento tan complicado como este. Seguimos batendo récords de exportación. Eso se debe a grandes compañías que teñen a súa base en Galicia, pero tamén a outras non tan grandes que fan produtos moi bons e tamén contribuyen a que sigamos vendendo o bo que temos e tamén a marca Galicia no exterior. Por lo tanto, nós seguiremos axudando, como decíamos, a pesar dos arancéis, a pesar de Trump, hai que seguir reinventándose, e seguro que vemos un camiño en cada amenaza e en oportunidade. E seguro que xente con tanta tradición que sabe facer tamén as cousas como Matarromera verá aquí unha oportunidade. Estamos apostando decididamente polo turismo enogastronómico, que a xente veña a vernos e a coñecernos en todos os sentidos. Creo que temos magníficos restaurantes, magníficos profesionais e unha boa promoción que necesita de empresas e iniciativas como esta. Por lo tanto, moitísimas gracias. Nos seguiremos apoiando todo o que ten que ver coa viticultura. Son moitos miles de persoas as que viven da viticultura, moita xente xoven que se está incorporando ao rural porque aquí ve futuro,
e iso, dende logo, é necesario apoialo con todas as consecuencias. Por lo tanto, o único que podo decir, e remato xa, insistir nas gracias e decir que nos vemos na próxima inauguración, e non teño ningún inconveniente en seguir vindo a inauguracións que faga Matarromera de bodegas en Galicia. Será unha magnífica señal para todo o mundo. Moitísimas gracias.